que xa van 30 anos dentro do comezo da autonomía de Galicia e as administracións públicas tiveron a intención durante os anos 80 e posteriormente de facer unha política que estimulara a produción cultural en Galicia debido a unha serie das políticas anteriores que durante décadas marxinaron a cultura de Galicia e a produción cultural galega. Sen embargo, o resultado non foi o esperado e hoxe en día as industrias culturais galegas caracterízanse pola atomización, por ser moi pequenas, ser febles e moi dependentes do sector público, o que consideramos que non é positivo. Pensamos que a política da Xunta de Galicia ten que resituarse en determinados aspectos. No eido da creación cultural, entendemos que, dada a crise que estamos a vivir, o sector público ten que redimensionarse e tamén debe reducir e replegar os seus investimentos e gastos no sector cultural. Mas somos conscientes de que, se iso fai de hoxe para mañá, o sector cultural galego non podería sobrevivir. Entón pedimos que se fagan unha serie de cambios que a administración pode facer. Primeiro, a simplificación dos trámites administrativos para a creación, disolución, fusión e coordinación de empresas. Tamén que se simplifiquen e se reformen as cargas fiscais para os traballadores autónomos. Que se supriman os organismos de produción cultural pública que hoxe en día non teñen sentido. E facilitar de maneira transitoria novas maneiras de financiamento. A política cultural ven sempre caracterizada pola subvención, cousa que é indesexable. Ademais, subvenciónase a oferta. As persoas pagan cos seus impostos espectáculos e cuestións que non visitan e que o millón non estarían de acordo en dar cartos para certas actividades. Entón, entendemos que iso se debe de eliminar e, en todo caso, facer axudas á demanda. É dicir, dado que hai servizos públicos que non poden seguir sendo públicos ou non sempre gratuitos, pois iso non pode ser unha barreira para o acceso á cultura. Entendemos tamén que deben explorarse novas vías de financiamento, non por parte das administracións públicas, senón por parte dos investidores e do sector privado. Particularmente o patrocinio e o mecenazgo. O patrocinio e o mecenazgo son prácticas que en Europa xa levan moito tempo desenvolvidas, mas que en Galicia, en particular, non se están poñendo en valor. Entendemos que o mecenazgo debe vir vinculado cun tratamento fiscal innovador que facilita as doazóns de empresas e de particulares, permitindo a posibilidade de pagamento de impostos hereditarios por medio desta práctica, que é unha cuestión que se está desenvolvendo, por exemplo, en Alemanha e en Francia tamén tiñan intención de facer algo polo estilo. Ademais, está o patrocinio, mentres que o mecenazgo supostamente ten un afán desinteresado, o patrocinio non. E iso non é negativo. Moitas empresas entenden que a través do patrocinio poden facer unha tarefa de comunicación que de outras maneiras non o poderían facer. Entón, pensamos que é positivo que empresas fagan actividades de patrocinio cultural. Como en Galicia o tecido empresarial está dominado por PEMES e micropemes, a legislación galega ten que deixar abertas as posibilidades para que esas empresas de pequeno tamaño poidan participar nestas actividades. Hai moitos organismos públicos dedicados á coordinación das actividades culturais. Un deles é o AGADIC, a Axencia Galega das Artes, Industrias e Culturas, das Industrias Culturais. Entendemos que debe resituarse e redimensionar a súa tarefa e ser a plataforma que permita a internacionalización das empresas culturais galegas, que hoxe en día mostran un eiva moi importante nesta cuestión. E pensamos tamén que debe de pasar da subvención primeiro a uns créditos de maneira branda, uns créditos brandos, pero que permita que sexan actividades que financie actividades pro inicio da internacionalización, pero non o mantemento. Hoxe en día o AGADIC o que fai é xiras anuais, somete a xenda da administración ás empresas dedicadas ao sector cultural e sempre vía subvención.
Outro factor importante é a protección do patrimonio. Nos proponemos a reforma da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia do 95 para que se abra o capital privado por medio do mencionado do patrocinio e tamén dos proxectos mixtos. Pensamos que é importante que se desenvolvan este tipo de proxectos que se ven desenvolvendo nos anos 90 en Italia, un país que, por as súas características, é imposible, que sempre entenderon que é imposible que o sector público atendera ao patrimonio, e consisten en sociedades con capital aberto, adquisición de accións por suxeitos privados e inversores estranxeiros, de tal maneira que o Estado vai ser replegando da porcentaxe que ten esas empresas e entendemos que unha boa maneira de facelo de maneira piloto en Galicia é por medio do desenvolvemento deste tipo de proxectos na rede galega do patrimonio arqueolóxico. E tamén entendemos que a Administración ten que apoiar as iniciativas cidadás en defensa do patrimonio que está facendo moito traballo de catalogación e conservación por medio do voluntarismo dos seus socios. Cal é o papel que neste sentido ou nesta liña da protección do patrimonio se lle reserva a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural? Bueno, pois a que a lei fixa que a de controlar e salvaguardar de maneira efectiva o patrimonio, que é algo que, polas cargas que ten hoxe en día, non o pode facer. Por último, tamén entendemos que se debe de cambiar o relativo á liberdade de coñecemento. Entendemos que deben de ser públicas todos os fondos de materia cultural que ten as administracións públicas. Entendemos que se debe de propoñer un modelo cultural que despenaliza a cultura da remestura da recreación para uso privado ou artístico, reducir o peso da propiedade intelectual, mellorar fiscalmente os creadores que decidan compartir e difundir as súas creacións por medio de licencias abertas e, finalmente, tamén permitir a libre circulación de produtos culturais entre países. Aquí en Galicia temos exemplos como a imposibilidade de ver televisións portuguesas aquí en Galicia, e esta é unha proposta que nos fixo o compañeiro de Sordeiro e que entendimos que era positiva incluir. Nada máis,